Esta illa foi lugar de encontros, conversas literarias de homes que deixaron grande pegada no país, como Ramón Cabañillas, Castelao, Manuel Quiroga, Laxeiro. A historia nos traslada esas conversas de homes ao redor da nosa cultura, da nosa literatura, da nosa poesía, onde as mulleres ou non estaban ou non se falaba delas. E esta colección, esta liña, quere vingar, se me deixades utilizar esa expresión, ese esquecemento das mulleres na nosa cultura. Temos outras liñas editoriais, Tambo e CIES, nas que durante moitos anos fundamentalmente aparece a figura do masculina na nosa cultura, e esta liña quisen reservala única e exclusivamente para as mulleres. Hai veces que de forma inesperada a vida fai nos agasallos maravillosos, non? Este é o meu caso con Auga Nómade, un galano impagable, pois ver reunidos e acollidos nun libro os poemas que unha salvaría de toda a súa obra poética, bueno, todos non, porque un libro ten as súas limitacións, pero sí os poemas que salvaría, dende logo, da súa obra poética, pois é unha oportunidade, como dicía, impagable. Thank you.